físicas, eu fico na casa. Imos aló. A proposta física de hoxe é para toda a familia. Imos a ver que podemos facer sen poder sair da casa, estando toda a familia xunta e tendo un montón de tempo. Pois, xogar a xogos de mesa. De seguro que todos nalgún momento xogachedes a oca. Vale, pois no día de hoxe a oca vai a ser moi especial, pois no seu taboleiro os números vannos a indicar un reto físico que debemos pasar para seguir avanzando. Se non tedes un tabuleiro do xogo da oca, non vos preocupedes. De feito, moitísimo mellor, porque así poderedes facer un ao voso gusto. O único que tedes que facer é colocar 63 casillas. No meu blog, auladevere.blogspot.com, na publicación titulada Actividades físicas número 5, vai haber un listado coas instruccións e con todos os retos físicos para cada unha das casillas, dende o número 1 ao 63. Para comezar a xogar, taboleiro, unha ficha para cada xogador e un dado. E non esquezades as instruccións, que xa vos dixen que as atoparedes no blog. Que xogador comeza? Normalmente nos xogos de mesa comeza o xogador que saca o número máis alto no dado. Pero aquí non é así. Comezamos cun reto físico. Deberedes manter o equilibrio enriba do pé que non é o voso dominante. É dicir, os destros deben manter o equilibrio no pé esquerdo e os zurdos no pé dereito. E comezará o xogador que máis aguante o equilibrio. Tiramos o dado e avanzamos tantas casillas como nos indica. Ao chegar a esa casilla, miramos as instruccións e observamos cal é o reto que nos toca. Se o conseguimos, ficamos nesa casilla. Se non o conseguimos, debemos retroceder á casilla anterior. É dicir, á casilla que ocupabas antes de tirar o dado. Non hai nada mellor que un xogo de mesa así de peculiar para pasar un bo día durante este confinamento. E xa sabedes, actividade física e a ficar na casa.